Moi boa tarde a todos e a todas, benvidas e benvidas a este novo Falando de Natureza que o Grupo Naturalista Hábitat presenta nesta xornada, moi próxima, por certo, ao Día das Letras Galegas. É unha, por lo menos para min, é unha palestra moi apetecida desde hai moito tempo, porque de verdade a persona que nos vai acompañar é un auténtico experto en temas de terminoloxía. Pero, bueno, antes de presentalo, facer a presentación oficial, lembro-vos que esta palestra retransmítese en directo a través das nosas canles de YouTube, en Facebook, en Twitch, en Instagram, e que podedes formular as vosas preguntas en calquera momento. Despois faremos un resumo delas ao final de todo e eu formularellas a persona que nos acompaña. Esta palestra é unha palestra filolóxica, ornitolóxica tamén, e titúlase Poñendo nomes galegos ás aves do mundo, o proxecto A Chave. A Chave.gal, desde logo, é unha plataforma, unha contorna, un repositorio de información de primeira orde, cunha excelente calidade, e detrás da Chave está o protagonista de hoxe, que non é outro que Silverio Cerradelo. Moi boas, Silverio. Boa tarde. Benvido sexas a esta, plataforma que temos de palestras do Grupo Naturalista Hábitat. Eu, desde logo, para min é un auténtico placer presentarte. Se me permites, fago unha pequena reseña biográfica túa, porque, ti és ourensán, aparte con profundas raíces na Limia, na Bisbarra da Limia. De feito, a tua familia ten a súa aldea ás beiras da antiga Lagoa da Antela, desde logo, pois, unha relación cun dos, co humidal do interior máis importante de Galiza, sen dúbida. Es licenciado en veterinaria, tamén en filoloxía galega pola Universidade Autónoma de Barcelona, e tes un mestrado en terminoloxía pola Universidade Pompeu Fabra. Ou seja, que tes unha vocación doble, faunístico-filolóxica, que pareceme realmente interesante. Aparte, tes unha faceta como escritor realmente versátil, porque tes feito literatura infantil, narrativa. Aquí teño que subliñar Os paxaros tamén migran ao sur, do ano 2007, Xerais, a historia de Jordi Eva, absolutamente fantástica. E tamén tes feito traducción, traballado tamén arreo na traducción. Pero, digamos que hai unha parte da túa vida que te ocupa aí, onde estás agora en Barcelona, que é todo relacionado coa Chave, a Chave.gal, que, desde logo, para o que non a coñeza, desde logo, merece a pena que se asome a ela. Entón, pois nada, cedo xa a palabra, o único convidarche que nos contes en primeiro lugar que é a Chave, como se autodefine, cales son os seus obxectivos. Tes a palabra. Moitas grazas, Damián. Como dicías, imos falar un poquinho do que é a Chave. Por que nace a Chave? Por que fixemos esta historia, esta iniciativa de onde xorde? Por que? Pois, cando pensamos nisto, non pensamos, imos facer aquí unha cousa completamente novidosa, imos facer... En principio, era unha iniciativa de apoio o que xa había, de sumarse o esforzo colectivo que ten tanta xente que traballa polo galego, que apoia o galego, e se podía ser mellorar algunhas cousas das que se fan. Pero ahora nós imos ser unha iniciativa máis. Ímonos apuntar á defensa ou á promoción do galego. E por qué? Pois porque había e hai moita xente
que ten moitos prexuizos co tema do galego. Tense avanzado moito, pero ainda hai moitos prexuizos nesta cuestión. E despois, moita xente descoñece moito o galego, as posibilidades que ten o galego, a forza que pode ter o galego, os recursos, o que pode facer co galego. Non é consciente, non? Moita xente pensa, non, isto en galego non se pode facer. Co galego, vas facer isto? Non, home, o galego, isto habrá que facelo en español ou en outro idioma, en galego non, isto con que me ves? E non é así, non? Entón, pois iso, eu coa formación que teño, co referente tamén do catalán, de como se traballa en Cataluña, pois pensamos que se podía facer unha plataforma con recursos, ferramentas lingüísticas e que sexan de calidade, se pode ser que melloren o que existe, ou cousas que aínda non existen. E aí naceu un pouco a idea esta da chave. Imos ver un pouquiño algunhas, a través do sitio web da chave, algunhas das cuestións que definen a asociación. Vou procurar agora, mira, vou entrar agora nunha página web. Sí, este é o sitio web da chave, da entidade, achave.gal. Entón, xa vedes, nesta página aparecen os obxectivos. Fornece léxicos sobre fauna e flora, aquí, ligazóns da internet sobre lingua e sociedade, estes recursos han de ir acrecentándose cos anos. Esta foi a página inicial, o logo, en fin, esta é a nosa entidade. Vedes que o logo lembra un pouco quixemos que lembrase, polo menos, toda a simboloxía celta de nós, de labirintos, non? Coa chave. E entón, imos ver un pouco, rapidamente, o que é a esencia do proxecto. Entón, se cadra, o máis importante sería este punto, na esencia do proxecto da chave. O proxecto súmase ao esforzo colectivo de dar valor e prestixio á lingua galega, inda que parece que isto está superado, non está superado. Inda hai moito por facer. Isto sería, queremos que se abandonen os vellos prexuizos lingüísticos, que a sociedade teña mellor consciencia lingüística, que estea máis animada a coñecer o galego e a usar o galego. E se cadra, pois tamén apuntar que queremos dar un trato de excelencia á lingua galega que non ten e que hai unha necesidade de que sexa así. E se cadra miramos este outro punto de aquí en baixo, a chave defínese como un proxecto sin fin lucrativo, nace que non queremos ningún beneficio económico para nada. É dicir, isto é por amor á arte, podese dicir, pero por amor á lingua galega, fundamentalmente. É dicir, por unha inquedanza social tamén. E independente de calquera ideoloxía política. Este sería, tal vez, un pouco a definición deste proxecto, así como moi... Falo en plural, pensamos, porque cando naceu, pois xa no ano 2004 eu empecé a falar con os compañeiros que queríamos facer primeiro un dicionario catalán-galego, galego-catalán, que non existe, e sempre había moitas dificultades, e ao final boteime para diante con este proxecto e empezamos a montar o sitio web no 2014. E claro, para min era moito montar o web, entón xa fixen a contratación dunha xente que formaron parte do equipo, do deseño, claro, esta chave non a fago eu. Isto fai unha xente que fai estas cousas e o web tamén. Imos ver un pouco para saber mellor o que é a chave, cales serían os obxectivos da chave. Que pensamos? Que imos facer? Pois, claro, como imos ver esta página aquí, os obxectivos. Xa vemos nesta outra página que nos pon, pois, na súa posta de andamento, establece os seguintes obxectivos. Pensamos en 3 fases. Eu e a xente que me foi dando consellos. Primeiro, o dos recursos léxicos sobre a fauna e a flora. É dicir, esta parte toda, que son 23 recursos, é moi importante, pero non é a única. É dicir, non é un proxecto de fauna e flora, é un proxecto pola lingua galega. Pasa que ten unha parte moi importante que pensamos que era moi necesaria, que é toda a fauna e flora. Vedes que hai documentos de os nomes galegos das algas, dos cogumelos,
os musgos e fentos, plantas e árbores, esta sería unha parte botánica, e esta toda sería unha parte de fauna, corais, medusas, moluscos, crustáceos, polvoretas, réptiles, cetáceos, están case todos, hai un que está en revisión que é o de réptiles, e despois está en preparación, esperamos terlo tamén no 2024, o de insectívoros, periquitas e colugos. Nunha segunda fase, que está como moi deseñada, pero ainda non está en andamento, digamos, está deseñada aos rascuños do que podería ser e como debería ser, é o dicionario da chave miña, ese é outro dos obxectivos, e despois, nunha terceira fase, estarían os dicionarios bilingües. De modo que hoxe ímonos centrar nesta parte, que ademais é que ten relación co grupo Hábitat e a que está máis desenvolvida na chave, pero que habería outras fases que van vir posteriormente. Espero que sí, se non morro, pois han de vir. Entón, pareceunos que esta parte era moi importante, porque había moita xente que descoñecía moitos nomes dos que existen en galego, moitos non aparecen nos dicionarios, e, claro, eu, pois, son naturalista tamén, son tólogo da natureza, por decirlo así. Entón, eu son dos que sai cos binóculos ao campo, ver paxaros e tal, e sempre andaba buscando nomes en galego, que é outra das miñas paixóns, o galego, de todas as especies. E decía, que interesante cando as atopaba, que bonito, e que poucos sitios que hai onde aparecen estes nomes. Entón, por iso, pensamos que era un bo recurso que non existía e que debía de existir. E aí empezamos. Entón, a parte desto que é onde nos imos centrar hoxe, do que imos falar, sobre todo, despois sobre todo das aves, pois montamos no web, por exemplo, imos ver outra página, o que chamamos Un Mundo en Galego. O Mundo en Galego foi esta página, vou na subir, e que hai dúas partes, tamén parecemos moi interesante, isto podedelo ver no sitio web da chave, unha é información en galego, de medios de información que sexan en galego, que a súa lingua de comunicación sexa o galego. E hai 87 ligazóns de información en galego, porque moita xente pensa tamén que en galego é que non hai nada, en galego é que non hai nada, hai moito, o que pasa é que moita xente non o sabe, pero hai moita cousa. E aquí hai, isto son ligazóns, é dicir, se premes nunha ligazón, eu que sei, nesta, pois apareceche desde a web da chave, envíate ao canal, a fonte de información, as todas, esta página non atopada, pois sí que estamos ben. En fin, non sei se é que teño tantísimas páxinas abertas que pode ser que lle dea traballo. Lindeiros, o Xornada de Vivar de Compostela, sí. Entón, o único requisito que puxemos para que estean incorporadas no proxecto da chave estas ligazóns é que sexan en galego. Poden ser en español, en castelán e en galego. Entón, ben. Pero se é en castelán, non. A xente que penso que queira, nós o que queremos é potenciar o galego. Tampouco houve unha discriminación no feito de que estea o medio de comunicación na normativa oficial ou na normativa reintegracionista. En principio, se está en galego e hai un grupo de xente, unha comunidade, alguén que quere comunicar en galego, pareceunos interesante e recóllese no web. Estas son as ligazóns dentro do proxecto de medios de comunicación e estas son as de cultura e sociedade, que hai 285 ligazóns. Hai cultura en xeral, sociedade, ciencia, micoloxía, apicultura, que pareceunos tamén moi interesante. Todos eles en galego, todas as ligazóns en galego, estes espazos en galego. E pouca xente coñece, a xente xa sabe que hai cousas, pero penso que moita xente descoñece que hai tanta cousa en galego na internet. Mira, aquí temos o grupo naturalista Hábitat, en ambiental, con outros grupos, en fin, é un pouco recoller o que hai na sociedade galega, xente que se está movendo e que utiliza o galego na súa expresión. Que sexamos máis conscientes nisto. Ben, entón, como dicíamos, unha parte importante son os nomes, os recursos léxicos de fauna e de flora en galego. Imos xa meternos con esta cuestión.
Aquí é un dos puntos. Entramos tamén nesto, outra vez na páxina inicial do proxecto da chave, e aparecenos os recursos léxicos de fauna e de flora. Hai estas imaxes, clicas na imaxe e ábrese o documento. Estes documentos pode consultar todo o mundo, quen quixera, e pode tamén descargar e ter o PDF para utilizalo para o que queira. Esta é un pouco esta parte da web. Vedes que hai de un pouco de todo. Aquí están os que están publicados. En esta parte está o que está en revisión, que é de réptiles, o que está en preparación, que é de insectívoros, peririzas e colubos. Imos ver, por exemplo, se abrimos o dos peixes, aparecenos este é o documento dos peixes. A capa do documento baixades e ides vendo a introducción, en fin, son documentos. Aparecen os nomes dos peixes en galego. Neste caso, é do 2022 e a primeira edición. Por exemplo, este sería o dos crustáceos. Imos facer un chisco máis grande. É tamén do 2020, é a primeira edición. Baixamos e temos aí, pois, un léxico moi específico de nomes galegos dos crustáceos. Despois, xa vos falarei un poquinho como se fai. Porque isto chama así moito. Os nomes galegos das bolboretas. Este vedes que xa pon a segunda edición. Van saindo, co tempo, novas edicións. Por que saen novas edicións? Pois hai xente, hai varios motivos. Un é porque co tempo temos nova información. Temos nova información ás veces científica, se cadra hai algunha especie que antes non había. Temos información nova lingüística, porque hai alguén que publicou, que hai un nome galego novo, que antes non se sabía, entón é moi interesante ese nome, entón témolo que incluir, parecenos que témolo que incluir no documento. Entón, entre iso e despois achegas que fai a xente, veredes tamén que no sitio web da chave é un sitio que contacte connosco. Pois hai xente que envía mensaxes. En esas mensaxes, hai mensaxes de todas as clases, hai xente que felicita, que critica, hai de todo. Pero hai mensaxes tamén que din, mira, que na nosa zona chamámoslle así, mira, que isto parecenos que non é de todo correcto, que teria que ser desta outra maneira. Entón, entre unhas cousas e outras, pois chega un momento que é corregido. Sí. Mira, perdón que te interrumpa, é que estás, ao mesmo acabas de dar aquí na tecla. En concreto, este volume de Os nomes galegos das bolboretas, se lembras, foi un traballo colectivo a varias mans, nas que participaron varios lepidopterólogos, que a verdade é que eu teño especial cariño porque foi un traballo que disfrutei. Aparte que aí estivemos, estiveches, bueno, por suposto ti, estivo o compañeiro Calel, Rafael López Lubreiro, Suso Requejo Camiña, Rafael Esteve Rodríguez, José Abráez Gándara, José Bergantiños, pois entre todos o que artellamos foi unha lista de nomes de bolboretas que eu penso que é a ver, non quero decir exemplo de nada, pero sí un dos exemplos de que efectivamente se pode dar lustre ao galego, que efectivamente esta lingua de calidade que ti ben falabas, para un grupo complicado, un grupo complexo como das bolboretas, que había relativamente poucos nomes vernáculos, poucas asignacións específicas. Entón, aí, digamos que aproveitando o que había, casi espremendo ata a última gota, pois sacamos este zume absolutamente delicioso, que foi estes nomes galegos das bolboretas, que eu penso que, bueno, dentro da chave, eu teño tamén as miñas preferencias, pero claro, aí, como estivemos involucrados moitos, pois teño aí no podio. Efectivamente. Sí, é bastante difícil, pero as dificultades son as que teñen todas as linguas. É dicir, nós partíamos da base que había, creo que eran uns 20 nomes que podíamos asociar de bolboretas en galego, pero claro, eran moitas máis especies. Como facemos? Como fixeron os outros idiomas? Porque os outros idiomas partiron da mesma base, non é que tivesen o galego non ten o que os outros teñen. Non. Ti coñecías, claro, o que fixo o catalán exactamente para temas de nomenclatura, que a verdade é que se viu moito a túa experiencia e o teu coñecimento para digamos,
trazarnos, abrir o trillo para nos camiñarmos nel. Si, o catalán, en fin, non quería falar moito disto, pero, en fin, xa que o dis, dou unha opinión persoal, pero unha opinión persoal, é un dos lugares que lingüísticamente máis e mellor se traballa do mundo. Seguramente en Cataluña e no Quebec en Canadá, co tema do francés, para que, digamos, o inglés non coma o francés e desapareza o francés. E en Cataluña para que o castelán non coma o catalán e desapareza o catalán. Inda que isto pode parecer así moi tremendo, pero é un pouco así. Ou para darlle forza ou para promover o francés no Quebec ou o catalán. En Cataluña son dos mellores sitios do mundo, porque noutros sitios fanse traballos, hai leis, desenvolvemento, pero, en fin, é modélico o catalán, é modélico. É dicir, habería, moito por falar, neste sentido, pois sí, é modélico. E sí, eu son un admirador do traballo que fa en Cataluña co tema da lingua. Intento, pois, que poida ser aplicar o que se poida aplicar para nós, para o galego. Pois, estou totalmente de acordo. Entón, perdón por a interrupción. Continúa. Vai dicindo que está moi ben, o que sí, queda máis enriquecido o traballo, a exposición. Entón, nada, esta, por exemplo, xa foi a segunda porque nesta incorporamos 3 especies que non incorporáramos na primeira edición, remaquetouse todo completamente, entón xa era unha segunda edición. Mostramos algunha máis, por exemplo, dos cetáceos, esta é unha terceira, e neste caso, por exemplo, houve unha persoa que fixo unha revisión, decir, non foi unha achega puntual, que mandou unha mensaxe polo sitio web, interesouse moito, contactou connosco, entón dixen, vou non revisar e vouche dar toda a miña opinión de todos os nomes e tal. Entón, aí, pois, nomeámoslo e tal, e tamén, pois, despois descubriuse outra especie nova, total que foi tendo diversas edicións. Por exemplo, este outro documento dos musgos e fentos, a terceira edición xa do 2020, porque fomos descubrindo, sobre todo, moitos nomes galegos vernáculos propios da terra que non sabíamos ao principio, fomos sabendo co tempo, entón modificamos bastante a primeira edición, e xa vai pola terceira, en fin, esta é unha das que nos imos despois parar e falar un pouco máis, que é onde estamos agora, a que se acaba de publicar, os nomes galegos das aves, a quinta edición. Esta falaremos un pouco máis polo miúdo. Ben, pois hai outro punto que quería comentar tamén, cando a xente ve estas cousas, di, pero como facedes? Como se fai en galego para pôr nomes a tantísimas especies de plantas e animais, pero se o galego non a xente pensa que co galego que non pode ser. E sí que pode ser, E é, porque non é para nada diferente a calquera outra lingua. É dicir, ten moitísimos recursos, moitísima riqueza léxica, e podelo facer á perfección, do mesmo modo que se fai cos outras linguas. Eu vou pechar un pouquiño agora o que é a páxina web e vou abrir outro documento que teño por aquí abaixo, que é o que quería mostrar, que é como facemos. Quería falar un pouquiño deste, para que a xente teña un pouquiño, así un pouco en xeral, un pouco rápido, así de pasada, porque ten moitos máis detalles, digamos, pero máis ou menos dá unha idea. Entón, como facemos en galego, se queremos, ou en calquera lingua, porque isto é igual, nomear tantísimas especies animais e vegetais que hai. Entón, imos ver 4 recursos básicos. O primeiro son os nomes vernáculos galegos, claro, os nomes patrimoniais. E xa o ponei aquí. A primeira e máis importante fonte de documentación para a elaboración dos recursos léxicos sobre a fauna e a flora é o propio acervo lingüístico galego, claro. Entón, se queres facer isto, tens que saber ou procurar saber todo o que hai, todo, sobre nomes patrimoniais galegos, cousa que é imposible, pero tens que procurar saber nas túas posibilidades todo o que hai. O que existe na lingua viva,
todas as referencias que hai recollidas en publicacións de todas as clases, todo o que se recolle nos dicionarios, nos vocabularios xerais, nos blogs, nas wikis. Hoxe hai xente que aquí na aldea chamamos cita, tal, e aparece nun blog, por exemplo, e publicacións que sexan de outros temas. Por exemplo, unha publicación de pesca, pero que nesa publicación de pesca resulta que aparece un nome dun parasito dos peixes, galego, vernáculo, por exemplo, non? Isto telo que saber moitísimo. Non o podes facer se non sabes isto. Inda que despois ti podes, no teu tempo tamén, recoller os nomes se andas polo monte, polo campo, coa xente que falas e tal, pero tens que procurar recoller toda esta información toda, senón non faz nada. Entón, a partir de aí, por exemplo, mira, imos ver, non? No caso dos paxaros, por exemplo, tens que ser consciente disto, por exemplo, que os nomes vernáculos galegos das aves están presentes na lingua desde hai séculos. Hai nomes que están xa presentes na época medieval. Por exemplo, a betouro, co nome betouro, azor, que esta era a forma medieval, arcía, viaraz e corvo viaraz, boitri. Despois, nomes vernáculos recóllense moitos textos e moitos estudos que se teñen feito. Nomes do país, patrimoniais. Por exemplo, Sarmiento e Sobreira no século XVIII. Calandra, Calandriña, Corvo mariño, Bubela, Poupa, Bubela e Poupa que son sinónimos. Chasco, Rouxinol. Pois estes, por exemplo, aparecen nos estudos de Sarmientos e moitos máis. Outros están presentes no refraneiro, ditos e cantigas de tradición oral, expresións e frases feitas. Pois estes nomes dos ditos, do refraneiro, das expresións, son nomes do país. Son nomes, eses teñen preferencia sempre. Despois poden ter e dar os seus problemas. Pero, en principio, ten a preferencia primeira e absoluta. Por exemplo, nesta páxina, quería que estes nomes todos, estas frases que aparecen, son de refráns, frases feitas, corvos mariños na praia, sinal de vento e auga. Pero daste de conta que corvo mariño xa é unha palabra que xa onde vai que está presente esa palabra na lingua galega. Xuntanza de pardelas, outra palabra galega de outras especies. Cando pousa o paíño no mar, barrunta, chuvia ou temporal. É dicir, interésanos destas cuestións darnos de conta de cales son os nomes que existen na lingua que podemos dicir que son os nosos de toda a vida, de séculos. A arcea, a galiñola, a difría, perdiz, macericos, polo menos levan moitos anos na lingua. Estes, por exemplo, miñato, buxato, cousas destas cantigas, desde miñato, que levas no papo, leite callado, quen cho callou, a filla do rei, cala, que xa llo direi, e cousas destas. Por exemplo, estes son, inda que parece increíble, pois fontes para saber cales son os nomes galegos. Hai tamén de peixes, hai tamén de plantas, hai de todas as especies animais. De paxaros hai moitos. Quen anda ás pegas caza unhas brancas e outras pretas. En maio xa leva as cereixas o gallo. Cando as choias van para a meira, pon a túa sella. Porque despois hai xente que ainda che di, pero tú, isto invéntalo. E non, esa palabra de inventar é unha palabra que non se debería usar. É dicir, de invención, nada. De invención, nada. Agora veremos que está todo moi dirixido como ten que ser e como debe ser. Como a moito podes ter dúas ou tres opcións, ou eu non creo que máis, pero está todo moi conducido polos criterios que imos ver. En fin, isto hai que saberlo moi ben. Para todos os, digamos, grupos faunísticos ou botánicos, tens que saber que nomes existen. Isto é un traballo que está constantemente facéndose, porque sempre hai xente, sábese a maioría deles, ou moitos deles, pero sempre está constantemente que hai xente que vai achega un novo nome. Mira, este non se sabía, pois mira, outro que non se sabía, iso é constante, e é moi bo, e reflite a riqueza grandísima que ten a lingua. Entón, o primeiro sería isto. Ben, imos ver unha... Sí, porque despois imos entrar... non, ainda non. Seguinte punto, neste documento, sería que, a parte
dos nomes que existen no país, a zooloxía e a botánica galega, inda que non moito, pero fai propostas e utiliza nomes que xa non, ás veces son exactamente o mesmo nome que existe na lingua, pero que, por exemplo, neste tipo de publicacións, atlas faunísticos ou botánicos, ou parecidos a atlas faunísticos e botánicos, guías de campo, publicacións diversas, moi especializadas, bibliografía terminolóxica galega, non é que falen da fauna e da flora, senón que falan directamente da terminoloxía, dos nomes que deben ter. Normalmente baséanse no anterior, pero fan unha chega máis. É dicir, xa desenvolven a terminoloxía. Ás veces, os nomes anteriores, os do país, os patrimoniais, son moi xerais, son moi xenéricos, necesita a ciencia especializada que sexan moito máis específicos. Por exemplo, aquí imos ver algúns exemplos. Estes nomes, por exemplo, ímolo facer un chisco máis grande. Tartaruga de coiro é un nome que non existe no país. Existe tartaruga, pero xa na propia ciencia incorporou este nome para esta especie de tartaruga mariña. Cobra cega para Blanus cinerius, outro réptil. Este santiaguiño vermello é por exemplo, é un crustáceo. Existe un nome santiaguiño, vernáculo, patrimonial, o nome cobra, o nome tartaruga, pero despois o vermello xa o incorporaron para esta especie, especificamente para este crustáceo. E xa se publicou en algún tipo de obra, ou está en algún traballo terminolóxico. Este outro, o cempernas espiñento, para este outro crustáceo, pois existe o nome cempernas, pero cempernas espiñento é unha formulación nova para esta especie concreta. E xa está feito, digamos, ou xa está proposto. Ás veces son moi bons e ás veces pois non son tan bons, pero neste caso os que poño aquí pois xa son de especies que foron nomes propostos desde o ámbito científico moi bons. Escacho armado, pois o escacho é un peixe, pero non existe o nome escacho armado en galego, existe o nome escacho, en galego popular, quero dicir, en galego a xente non di este no escacho armado falando, pero di escacho, pero xa no ámbito máis especializado e científico para esta xa se fixo este outro nome. E isto non está moi desenvolvido en galego, pero algo sí. Uxa bolboreta outro peixe, Raguionura altabella. Imos ver un caso máis concreto dos paxaros, unhas imaxes. E vemos como a ciencia galega, a zooloxía, a botánica galega, vai pondo nome as diferentes especies. É dicir, isto non o fai a chave, isto xa está. O fixou outra xente. Pois tamén é necesario saber que fai a ciencia en galego. Que denominacións está dicindo a ciencia que xa lle imos chamar así. E se ten éxito ou non ten éxito, ou se realmente é un excelente nome, é xeitoso ou non é un nome tabú. Imos ver un exemplo, imos pechar un momentiño, e imos ver un exemplo no caso das gaivotas, baixamos no caso das gaivotas, que creo que está aí, sí, perfecto. Pois, neste caso, imos ampliar a pantalla un chisco, por exemplo, quería mostrar esta páxina porque é o que di aquí. Desde os anos 70, a ornitoloxía galega especializada foi a que lle puxo estes nomes. Foi a que estándares para aves de Galicia de Europa. É dicir, o vernáculo é gaivota. Existe gaivota no galego, pero non existe no galego popular, digamos. A xente non gaivota de cabeza negra, gaivota de Audouin. Estes nomes foron formulados na ornitoloxía especializada, pois nós aproveitamos que xa sabemos que este é o nome vernáculo patrimonial gaivota, pois imos de chamar gaivota escura a Larus fuscus, gaivota patiamarela a Larus michaelis, gaivota chorona a Coricocéfalos ritibundus, gaivota de bico fino a Coricocéfalos jenei, gaivota de cabeza negra Ictioetus melanocephalus, gaivota de Audouin a Ictioetus audouin, etc. E por qué? Porque noutros idiomas reciben máis ou menos estes mesmos nomes. Entón, pois xa resulta que imos desenvolvendo unha terminoloxía moito máis específica. Imos ver, estas serían algunhas imaxes, esta sería a gaivota de cabeza negra, é un nome que oficialmente, ademais, agora xa ten en galego xa
unificado é así, gaivota de Audouin, e aquí teríamos outras especies, por exemplo, estes outros que hai aquí, gaivota patia amarela, gaivota escura, gaivota de pico fino, gaivota chorona. Estes son nomes que a ornitoloxía especializada galega puxo, e que ademais foron ben acollidos, digamos que incorporáronse ao idioma. E non existían como vernáculos existía a gaivota. Pero isto é así en todos os idiomas, non é que o galego fai isto porque non ten recursos, isto é así exactamente igual en todos os idiomas. Imos ver outras máis cousas do documento que tiñamos antes, pechamos, baixámolo e subimos aí este documento. Estábamos cos nomes que achega a ciencia galega, inda que pareza que non se fai moito, algo sí que se fai, bastante máis do que parece, creo. O seguinte punto, para nomear en galego, en calquera lingua neste caso non, este é máis exclusivo do galego, que é a armonización coa lusofonía. Entón, outra das fontes fundamentais para o desenvolvemento dos nomes galegos das especies de fauna e flora é a lusofonía. Isto xa a propia Real Academia e o Instituto da Lingua Galega, cando publicaron no ano 2004 as normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego, chamaron moito a atención sobre este punto. Non? Isto que vemos aquí, ímolo marcar, son palabras das propias normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego. É dicir, para o enriquecemento do léxico culto, nomeadamente do referido precisamente aos ámbitos científicos e técnicos, o portugués será considerado sempre un recurso fundamental, sempre que non sexa contraria ás características estruturais do galego. Entón, é moi importante a lusofonía. En líneas xerais, imos facer isto un pouco máis grande, en líneas xerais, da lusofonía, o que adoptamos, adaptamos tamén, digamos, ortográficamente, son nomes de especies que son moi raras e non teñen nome na nosa xeografía, inda que sexan especies do país ou son moi pouco coñecidas e non teñen nome. Ou nomes de especies de outras partes do mundo. Entón, en galego non a temos, nome para esa especie, é unha especie exótica, é unha especie de outras latitudes, pero o portugués sí que a ten. E resulta que, ademais, moitos nomes portugueses axéitanse perfectamente ao galego con unha pequena adaptación ortográfica. É dicir, que podes dicir en galego, é que a forma que ten o galego. Non todos, pero moitísimos, moitísimos, moitísimos. Imos ver algúns exemplos no tema que máis nos interesa, con imaxes das aves, de como incorporamos os nomes da lusofonía. Quería facer dúas cousas. Primeiro, pechamos este documento, continuamos co web. Sí. Aquí tiña eu unha cuestión. Sí. No caso das aves, por exemplo, quería facer aquí tres cousiñas, estes tres puntos, quería comentalos un pouco. Por exemplo, da lusofonía, o que vos dicía, tamén, no caso das aves, son, adóptanse e adáptanse nomes de aves raras ou de presenza constitucional na nosa xeografía. Típicamente, nomes de aves de outras partes do mundo. Por exemplo, xa na ornitoloxía galega especializada, que ten feito moitas propostas e revisións das propostas e tal, por exemplo, tamén xa empezaba a dicir, pois mira, para as especies do xénero Coráceas, o nome rolieiro. Para as especies do xénero Arenaria, mira que bonito, o nome Virapedras. É que xeitoso e que ben acaído que é para esta especie. Para este paxaro, que é un paxaro americano exótico, riscadiña, porque está todo riscado. A plumaxe está toda riscada. Entón, estes son os nomes portugueses destas especies, pero que xa a ornitoloxía galega especializada dixo, nós non temos así nomes que se poidan aplicar dunha maneira transparente, específica, inequívoca para estas especies, pois tomámolos portugueses. E mira que ben non podemos facer. Isto tamén se fixo nos seminarios de ornitonimia da Real Academia Galega. Destes seminarios despois faremos falar un poquinho máis. Pero que saibades que entre o ano 2019 e 2024, despois xa falamos un pouco máis,
houve estes seminarios de ornitonimia que tiñan como objetivo unificar os nomes galegos das aves, porque había moitas propostas un pouco diversas, e, por exemplo, tamén, nestes seminarios xa se foron recollendo algúns nomes como bico de lacre, para os paxaros do xénero Estrilda, mouchiño, non moucho, mouchiño, ademais de moucho, pero mouchiño xa para as especies do xénero Glaucidium, porque son moi pequeniñas, son máis Mazaricosubela, para xenostínerios, etc. E tamén, nos recursos léxicos da chave, concretamente na quinta edición, que acaba de sair, dos nomes galegos das aves, pois que, ademais, na chave inclúe moitísimas especies exóticas, pois estes nomes, por exemplo, que é un exemplo, pero hai moitísimos máis, bico de zoca, para Balanices rex, pintadiño verde, para Mandingoamictídula, debullador, para as especies do xénero Toxostoma, moucho amolador como sinónimo de afiador, para esta especie, Egolios acádicos, bico duro, para Pinicola enucleator, tico dos prados, para Pasérculos sambicensis, xibón de coiro. É dicir, tanto na ornitoloxía galega especializada como nos seminarios de ornitonimia que fixo RAC e sempre os nomes exóticos da chave, hai unha ollada moi importante á lusofonía. Entón, para facer isto, imos ler un chisquiño máis aquí, claro, necesitas saber toda a bibliografía lusa. Claro, neste caso son as aves, pero no caso de outros nomes, tens que saber como son os nomes portugueses. Das de todo, dos moluscos, dos crustáceos, dos peixes, das plantas, do que sexa. Por exemplo, neste caso, hai dúas obras desde o ano 21, tens que estar moi ao día do que fan os portugueses, porque é un referente importante, moi importante. Por exemplo, estas aves do mundo, xa teñen nomes para todas as aves do mundo, hai dúas propostas bastante parecidas e ao mesmo tempo coas súas diferenzas, e aparte hai bibliografía portuguesa de nomes de aves de Portugal, do Brasil, de Angola, Mozambique, Timor-Leste, é dicir, tens que saber isto, e con isto son outra ferramenta, outro material que tens que analizar e que tens que facer unha reflexión a ver o galego como fai. Imos ver algunhas imaxes tamén en relación coa lusofonía. Por exemplo, mira, aí, perfecto. Por exemplo, estas dúas imaxes que aparecen, este é o pelicano pardo, este chamase miador cinsento. Miador, porque mía, como fan os gatos. Este paxaro, por exemplo, Dumetela carolinensis. Son exemplos de nomes lusos da lusofonía que incorporamos ao galego. Aquí xa vos explica a lusofonía é outro dos recursos fundamentais para a formulación dos nomes galegos das aves e de outras especies de fauna e flora, principalmente as especies exóticas. Entón, moitos nomes portugueses, como estes que aparecen das aves, pois axeitanse perfectamente ao galego. Imos ver outros nomes que hai na páxina, pasamos un pouco para arriba. Por exemplo, esta sería Mariquita das Palmeiras. Son aves que non existen na nosa terra, son totalmente exóticas. Estes son os nomes portugueses ou adaptacións ou formulacións feitas cos nomes portugueses. Este é o que vos dicía antes de riscadiña, porque ten todo riscado como a riscas polo corpo na plumaxe. Iraúna dos pantanos, Picapau carolino, Melanerpes carolino, son os nomes portugueses e xa está. Incorporamos porque nós non temos nomes para estas especies e son moi acaídos, son moi xeitosos estes nomes portugueses. Entón, pois incorporámolos, está clarísimo. Isto creo que non hai dúbida ninguna de que a porta ten que estar moi aberta para a lusofonía, aparte do interese cultural e todo o que queiras e lingüístico e tal, pero que aparte é que é unha fonte fantástica para poder nomearmos estas especies. Ás veces, no caso do galego, porque ás veces, por exemplo, na procura de máis xeito para o galego, ás veces usamos dúas das propostas lusas para formular o nome galego. Por exemplo, Iraúna dos pantanos, este paxaro que aparece aquí. Realmente, o que fai un dos brasileiros que fixo unha das listas portuguesas de aves do mundo é chamar Iraúna a todas as especies do xénero Quiscalus.
despois o que pasa é que ten un nome que despois non é de todo. Entón, dos pantanos é un modificador que usa aves, entón dixemos, pois mira, Iraúna dos pantanos. Isto en galego queda moi ben, dos pantanos a máis chamanlle noutros idiomas, non sei, en inglés swamp e tal. Ben, é un nome bastante bo, recolle un pouco parte dunha das propostas rusas e parte de outras propostas rusas, e en galego queda ben, é xeitoso, está ben. Ben, fusionámonos coas dúas propostas, por dicir desa maneira. Ben, imos ver algunha cousa Silverio, máis. Sí. mira, simplemente unha apreciación. Son boísimas as imaxes que cedeu Pierino Perrone. É un amigo que agora está en... Pero eso, aparte, digamos que detrás, o sea, intúo unha xenerosidade absolutamente desbordante de ceder todas esas fotografías. Son unha calidade máis que notable que aparte que enriquecen o resultado final do traballo, que non se ven todos os días esas fotografías, xa digo que, bueno, están completas, son moi chuliñas, aí están. Estou no Pica-Pau Carolino, que hai nunha postura moi característica, esa Iraúna tamén así cos brilos, que moi ben, moi ben. Eu tamén colaborei moi modestamente con algunha das fotos, pero claro, Pierino adiántame pola dereita. Sí, ben. Non, sí, está. Non, é un amigo de hai máis de 20 anos. Coñecémonos moi ben. Ademais, ele fala piemontés, entón está como moi sensibilizado. É que, sí, todo o que se faga polo galego pareceme moi ben. Que che fai falta? Que necesitas? O que faga falta, sí. Hai que apoiar o galego. Sí. Moi ben. Entón, imos pechar e imos abrir outra vez a última parte de ver un pouquiño como é que se fai para... Hai outro punto máis, digamos, para... Hai outro punto máis que xa non nos imos meter moito con ese aspecto, que é a armonización con outras linguas. A ver se saen os 4 puntos. Sí. Digamos, estes serían os 4 puntos importantes. Sempre o primeiro, o prioritario, os nomes vernáculos galegos, ver tamén que se ten feito na ciencia galega, na zooloxía e na botánica, propostas que ás veces son boas e ás veces son non tan boas. Outra fonte fundamental, a harmonización coa lusofonía, e despois, ás veces, se non atopamos os nomes galegos ou non son o suficientemente xeitosos, non hai este tipo de propostas, tampouco os nomes rusos non son bons, porque ás veces, normalmente, ben, pero ás veces non. Entón, miramos outras linguas e tamén o nome científico. Imos ver o caso deste, algún caso deste de harmonización con outras linguas e a consideración do nome científico. Pensaba que eu tiña, creo que este témolo tamén no web. Volvémoslo a abrir. Neste caso, ben, estamos aí. Ben. Vemos unhas imaxes, por exemplo, aquí hai 4 imaxes. Mainá común, cardeal do norte, tántalo americano, carrán real americano. Entón, xa este o pé xa che di as denominacións que reciben moitas aves exóticas noutras linguas e o seu nome científico tamén son referentes importantes para a formulación dos nomes galegos desas especies. Entón, por exemplo, o mainá común, pois, en portugués ten o nome mainá e mainato. Escollemos o de mainá. Pero despois aparece, por exemplo, o común en inglés, en castelán, en italiano, en catalán, e outros que non fosen común para nomear este paxaro daban problemas. Imos deixar aí. Era complicado, porque hai máis especies e este, ao final, acababa sendo o que se valoraba como mellor. Pero había que ter en conta que realmente xa funcionaba así noutros idiomas. Cardeal do norte, pois mira, en inglés éche Northern Cardinal, en español Cardenal norteño, en italiano Cardinale settentrionale, na lisofonía Cardeal norteño. Podíamos chamar norteño, pero tamén nestes precisamente seminarios que fixemos coa Real Academia, acordamos que
non é unha palabra, non é que sexa incorrecta, pero non é unha palabra moi galega, o de norteño é mellor usarmos do norte. Entón, cardeal do norte. Tanto no americano, é un nome que hai en moitos outros idiomas, neste caso en italiano cicoña americana, pero fai referencia a americano, esta especie, que a máis o nome científico é Micteria americana, carrán real americano, en inglés Royal Tern, carrán real americano, externa real e americana, catalán real, bueno, real con outro adxetivo e ademais este outro adxetivo coincide en correspondencia co nome de outro que é o carrán real africano que é Thalassius albidorsalis. Entón, pero que a cuestión é que, como se chama noutros idiomas, é importante para porlle un nome galego. Creo que hai aquí tamén outros dous exemplos. Por exemplo, este é o gallo azul e este é o pardal italiano. O pardal italiano xa aparece o nome científico italiano. Pero, ademais, pois en inglés, en español, en italiano, pois todos se chaman igual. Pardal italiano, aquí en inglés o gallo é jay, blue jay, en español char azul, rendajo azul, en fin, non? E na lusofonía tamén hai un dos denominacións é gallo azul, en fin, xa teñamos o nome, se todos se chaman azul, pois en galego ten un candidato altísimo de posibilidades de que se chame este paxaro é gallo azul. E aí queda. Ben, xa estamos falando un pouquiño de como se escollen os modificadores, é dicir, este nome italiano común do norte, o modificador que acompaña o nome para que sexa americano, real americano. Imos ver un pouquiño máis este asunto. Por exemplo, normalmente, todos andan nun grupo de significado semántico pois parecidos, son basicamente 5 ou 6 cousas. Uns fan, na maioría fan, xa o vedes, a maioría fai referencia á morfoloxía ou aspecto da ave, de testa branca, semipalmado, real, todo isto ten que ver coa morfoloxía, chamanse así, tal, de testa branca tal, semipalmado tal, real, morfoloxía ou aspecto da ave. Pois a súa distribución, a área de distribución, americano, do Canadá, canario, tal, o hábitat do mato, das xunqueiras, estes son os modificadores que acompañan moitos nomes, non? Fan referencia ao hábitat, fan características, referencia ás características do seu comportamento, como é que se comporta, calcamar, porque vai andando, voa sobre o mar e parece que vai calcando cos pés no mar, pois calcamar, corre camiños, porque corre polos camiños, asubiador, porque asubía e tal. Ou o nome galego tamén ten ás veces incorpora persoas relacionadas de alguma maneira con esa especie. Por exemplo, de Wilson, de Leonora, de Pallas, ou coa frecuencia común. Nos seminarios, que agora imos entrar tamén neste asunto, nos seminarios de ornitonimia, da Real Academia, estes que duran 4 anos e máis, case, pois, onde tamén participou a Chave e máis xente, agora falaremos un poquinho. Por exemplo, houbo alguna modificación. En líneas xerais mantívose o que xa se tiña ese paxaro nas listas e nas propostas que había na ornitoloxía galega especializada, pero en algún caso trocouse por outro. Por exemplo, o mascato decidiuse que o nome máis axeitado, máis xeitoso era mascato boreal para moros basanos. Para a lauda rufescens, calandriña dos esteiros. Coincidimos que, finalmente, este é o nome que debe recibir, máis que calandriña de outras cousas, dos esteiros, non das marismas ou dos esteiros. Iduna caligata, que xa o di tamén o nome científico, folosa calzada. E, por exemplo, se había ás veces dúas propostas galegas, como para a marica estrepera, había pato cinsento e pato frisado, pois escolleuse pato cinsento, que era moito máis usado. Imos comentar algunha cousiña máis, porque pois non é tan simple. É máis difícil do que parece. Moito máis difícil do que parece. Así está explicado de unha maneira simple, pero é máis complicado. Por exemplo, neste aspecto, normalmente,
Ok, imos facer un chisco máis grande. Sí, ben. Normalmente, o que se procura é que haxa unha asociación entre os xéneros científicos, do nome científico das especies, cun nome galego. O que pasa é que iso non sempre é posible. Non sempre se pode facer. No galego e noutros idiomas, non é que o galego non poida. No galego e noutros idiomas. Entón, por exemplo, aquí hai algúns exemplos, é dicir, úsase un nome galego que pode para nomear aves de xéneros diferentes, parecidos, afíns, se cadra son xéneros que se crearon hai pouco tempo. Por exemplo, folosa. Folosa, pois, típicamente era dos acrocéfalos, tamén dos hipolais, agora é o xénero iduna, locustela, hai, por exemplo, 4 xéneros, e todos reciben o nome folosa. Non é que só o xénero acrocéfalos sexa folosa, o xénero hipolais teña que ser outro nome, non necesariamente. Ás veces sí, ás veces non. En xeral, procúrase que haxa o máximo de especificidade xenérica cos xéneros e nomes galegos cos xéneros. Ás veces non se pode, nin en galego, nin noutros idiomas. Andoriña, para os xéneros irundo, Dericon, Cecropis, Vitropodmi, Petrochelidon, Ferreiriño, pois antes era Parus, pero que agora é Cianistes, Lofofanes, Periparus, Poecile. Estas excepcións, a regra da sistematicidade, isto que un nome galego pode designar, pode nomear especies de diferentes xéneros, acontece de maneira semellante en todas as linguas do mundo. Porque eu digo isto moito porque a xente di, claro, como o galego é moi pobre, non ten máis nomes. Non. Diso nada. Iso pasa en galego e pasa en todos os idiomas. En todos os idiomas. Entón, tamén, falamos aí un pouquiño de estes modificadores que serven para especificar o nome dunha ave concreta, dunha especie de ave. Pero ás veces non sempre levan especificador. Este outro detalle, outra cousiña, en fin, non? Por exemplo, hai aves que son tan únicas, que teñen unhas características tan senlleiras, que son coñecidas de sempre, de vello, cun nome que é exclusivo para esa especie. E non fai falta, non precisa un adxectivo para singularizarla. Entón, esta tradición que existe en galego coincide bastante coa tradición que teñen os nomes destas especies noutras linguas. Entón, nestes seminarios, que agora imos entrar a falar un pouquinho máis deles, vou explicar un pouco, os seminarios de ornitonimia da Real Academia destes anos, pois tamén conserváronse desa maneira. Entón, aquí hai algúns exemplos. Por exemplo, nos nomes Sison, Paporrubio, Combatente, Esmerillón, pois son nomes que non levan Sison tal, Paporrubio, non excusan levar nada, porque hai unha especie nada máis. Entón, xa quedan perfectamente nomeados en galego con ese nome. Sison é o nome de Tetrax, Paporrubio, Eritacus rubécula, Combatente, Carides pugnax, Esmerillón, Falco columbarius. En moitos idiomas pasa exactamente o mesmo, justamente con estas mesmas especies. Ás veces non, porque hai diferenzas entre os idiomas, pero hai bastante correspondencia neste sentido. Ben, imos falar un pouquiño, outro aspecto, destes seminarios de ornitonimia organizados pola Real Academia Galega. Moi importante. Moi importante. Moi importante, imos abrir outra páxina máis destas de web. Perdón, había unha cousa máis. Ímolo pasar, porque non, entramos aquí. O que aconteceu cos nomes galegos dos paxaros é que había moitas propostas parecidas, pero diferentes. Non sei, se cadra, pois, todo o mundo dicía gabeador vermello, pero despois, para nomear as especies do xénero Elance, pois, había pedreiro e chasco, pedreiro, como lle chamamos, que pedreiro, que chasco, en fin, os que estades, as persoas que estades, que coñecedes un pouco o tema, pois sabedes que había parecidas, coincidentes, ás veces, e tamén diversas.
Entón, xa, en fin, houve unha comisión que estivo Damián, que foi a Clunga, que xa procurou esa unificación, e definitivamente, despois de tamén uns contactos coa Real Academia, pois comezouse a traballar desde o mes de decembro do ano 2019 ata o mes de agora, de febreiro, penso que foi cando xa se deu por rematado todo o traballo, as últimas cousas que había que discutir un pouco, de 2024. Es dicir, son 20, 21, 22, 23, 4 anos e 3 meses. Entón, xuntouse unha comisión que o obxectivo fundamental era precisamente a unificación dos nomes das aves. Esa comisión, estes son as persoas, Fernanda da Loera, estaba eu, Francisco Fernández, hai xente da Real Academia, xente que son persoeiros da lingua, que teñen moito coñecemento da lingua, Manuel González González, Francisco Fernández Rey, persoas, Serafín González Prieto, da Sociedade Galega de Historia Natural, persoas da Real Academia, e coñecedores da lingua, ademais de ser bióloga, a Jiménez Alexandre, Rafael López Loureiro, que moitos coñeceredes, tamén un naturalista galego, con moi coñecedor de nomes, Xosé Manuel Penas Patiño, que é unha institución, Damián, María Dolores Sánchez Palomino, que é da Real Academia, Antón Santamaría Fernández, do ILGA, Jesús Taboada, que tamén se incorporou con Damián, en fin, estaba tamén máis xente que se deu de baixa, Víctor Fresco, Condeteira, Miguel Condetreira, despois incorporouse o Jesús Taboada, en fin. Por que vos falo tanto desta xente? Porque é moi importante, porque finalmente, despois deste traballo que levou moito tempo, 3 xuntanzas en Santiago, en Compostela, en Persoa, e todos estes anos en comunicación a través do correo electrónico, discutindo que tal, en fin, é un traballo final. Este traballo é unha proposta, na miña opinión, bastante ben feita, está revisado todo o que había, fíxose con moita coherencia e aplicando, pois, digamos, todos estes criterios que acabamos antes de expor, é estandarizada, sobre todo, de nomes galegos, sobre todo para as especies que máis nos temos que nomear, que son máis de 600 especies que se ten observado no Estado español. Inda que sexan destas que aparecen unha vez, ou non sexan comuns, que son as que despois a Sociedade Gallega, a Sociedade Española de Ornitología fai unha listaxe de especies que se teñen observado no Estado español. E ás veces publican tamén os nomes galegos e tal, pois que teñan estas un nome galego unificado, clarísimo. Entón, houve que traballar moito, porque había moitas cousas que resolver, moitas cousas que arranxar. Entón, quería explicarvos un pouco máis deste traballo. Esta edición que vos mostraba antes da chave da quinta edición, a quinta de 2024, recolle todos estes nomes de máis de 600 datos seminales do Ornitología Real Academia e amplía os nomes para as especies exóticas das edicións anteriores. Por exemplo, no traballo da Real Academia, dos seminarios de ornitoloxía, que vos digo, estaba xente da Real Academia, pero tamén de todas estas entidades, do mundo naturalista galego, había xente por parte da lingua, por parte da natureza, do naturalismo. Por exemplo, un dos traballos, ou unha das cousas que se fixo, ou non baixar un pouco máis, isto, a unificación dos nomes galegos das aves para a ornitoloxía especializada foi o obxectivo dos seminarios de Ornitología Real Academia destes anos, e, por exemplo, a comisión que levou a termo o traballo acordou por primeira vez para a lingua galega denominacións para 6 especies da familia Citaceae, que xa se observan na liberdade na Península Ibérica. Por exemplo, estes 6 nomes, aratinga de cabeza negra, aratinga de cabeza azul, catorra arxentina, catorra de cránea, perquitón de cabeza vermella, perquitón mitrado, foron aprobados e acordados por toda a xente deses seminarios da Real Academia, que non había, ou podías facer propostas, pero un pouco estaba ben porse de acordo, porque si xa quedaban máis definidos o camiño que había que
que percorrer. Silverio, fa unha pequenísima apreciación sobre isto. Hai que pensar que xa houve unha comisión por unha lista unitaria de nomes galegos de aves que se chamou Clunga, que estivo activa. Ti puxeches aí no traballo desde o 2015 a 2018, é unha gralla que me apercibe moi acertadamente Suso Taboada. Non foi desde 2015 hasta 2018, foi desde 2012 ata 2018. Foron 6 anos de traballos. Gran parte desas escollas percolaron, publicáronse na lista de aves de España que coordinaba Miguel Rouco no seu momento, pero outras quedaron aí dormindo o soño dos xustos, efectivamente foron as que, cando foi a Comisión de Nomes, se puxeron en valor para que efectivamente se aprobaran chegar a este acordo. Hai que pensar que ti antes o apuntaches que había propostas de nomes por parte da Sociedade Galega de Historia Natural, que tiña a súa propia lista, Miguel Conde tiñase publicado as súas propias listas, entón había como unha especie como de totum revolutum, de varias propostas, todos aí referidas a nomenclatura galega, desde logo unha excelente noticia que se chegara a este acordo, e aparte que, digamos, que eras tanto lustre tamén o resultado neste traballo da chave. Hai que pensar que tamén fago unha apreciación que a Real Academia Galega centrouse nos nomes das aves españolas, o sea, baseados na lista de aves de España. Entonces, que moitas das aves que ti propós que non estaban citadas a nivel estatal, claro, son nomeadas por primeira vez grazas a chave. E nada máis era esa pequena puntualización nada máis. Moi ben. Subimos un pouco a imaxe e temos, por exemplo, outras especies, a ratinga de cabeza azul, a ratinga de cabeza negra, catorra argentina, catorra de Kramer, nomes xa aprobados pola comisión que traballou nestes seminarios de ornitonimia da Real Academia estes anos atrás. Isto, por exemplo, pois foi un punto de tantos que houve que falar e que houve que discutir, e, como dicía Damián, tendo en conta todas as propostas anteriores, tamén o traballo da Clunga, en fin, que había moito por falar e discutir. Imos ver máis cousas do traballo dos seminarios da Real Academia. Por exemplo, quería falar un pouquiño de castelanismos. Perfecto. Nestes seminarios rexeitáronse algúns nomes por seren castelanismos moi rechamantes ou innecesarios. Se non queres chamar así, pois non é preciso ter ese nome. Que previamente, ás veces, usárase para algunhas aves en galego. Rapidamente. Dous nomes que foron rexeitados foi becada e becacina, que ademais son característicamente nomes do ámbito cinexético, e os nomes foron escollidos definitivamente para a súa estandarización Arcea e Arceucha. Ademais, son parecidos e son diferentes porque tamén en moitos idiomas pasa o mesmo, que para as especies de Scolopax hai un nome que despois as Gallinago e Limnocriptes é un nome parecido e diferente, porque parecense un pouco as especies, esta é moito máis grande, repoluda, Arcea, esta é moito máis, obviamente, máis pequena e magra, Arceucha. O mesmo, paralelamente, é como se chaman en francés, Becase, Becasín, en Italia, forman un sistema de nomenclatura con estes grupos de especies. Entón, decidiuse, pois, en galego, que temos estes nomes, ademais son vernáculos, ímolos usar para priorizar, para mantelo un sistema que é xeitoso de nomenclatura, como fan noutros idiomas que relacionan estas dúas especies, estas dúas grupos de especies, realmente. Despois, outros castelanismos que definitivamente foron resultados foi Rascón e Guión de Paspallás. Para Rascón escolleuse o nome Zurrasca, que foi registrado por Otero Álvarez na Guarda, como nome para as especies do xénero Raius.
lóxicamente, como despois existen varias especies do xénero Rarus no planeta, pois había que engadir modificadores para identificalas especificamente. Zurrasca euroasiática, para os Rarus acuáticos, zurrasca ecuatoriana, estes son da chave. Nos seminarios de ornitonimia da Real Academia, o que se escolleu foi zurrasca, despois zurrasca euroasiática para esta especie. Outra especie, tamén que recibía diferentes nomes en galego, definitivamente era o crex crex, que é extremamente rara en Galiza. Entón, para esta especie, pois seguindo a tradición europea, escolleuse rei dos paspallás, porque acompaña o paspallás migrador aos coturnix nos bandos migratorios que fai. Ten tamén noutros idiomas, en portugués, a parte de codornizán, tamén é chamado rei das codornices, é dicir, en italiano re di quali, en francés, a parte de gardens waka, é dicir, fan referencia a rei e a paspallás. En español, guión de codornices e rei de codornices, en fin, en alemán este é o mesmo significado, é dicir, na tradición europea, pois rei dos paspallás. Definitivamente este acaba sendo o nome. Outro que se modificou foi o de torlo charlo, porque charlo é típicamente español, tordo visgueiro, do visgo. Este é un dos nomes que tamén é usado en portugués, tamén é usado na lusofonía, teñen varios, tamén en galego hai varios, pero que definise mellor ou máis xeitoso, optouse e escolleuse definitivamente tordo visgueiro. Igual que en outros idiomas, é como di tamén o nome científico, Turdus viscivorus, viscívoros, porque é comedor do visgo, das vagas de visgo. E tamén noutros idiomas chamaselle igual. O nome científico tamén é así, na lusofonía tamén existe un dos nomes desta especie visgueiro, tordo visgueiro, decidimos, pois en galego tamén, tordo visgueiro, porque o de charlo sí que é característicamente do español. Non é necesario. Podemos ter un nome máis xeitoso en galego, ademais máis armonizado coa lusofonía, con nome científico, cos nomes que ten noutras linguas. Outro dos nomes que tamén se rexeitou foi Malvasía, que non é que se usase moito, pero, en fin, algunha vez aparecía. Claro, é que este nome é moi característico e moi exclusivo do castelán. É unha denominación castelá destes patos. Entón, neste caso, decidiuse tomar do portugués que pato de rabo alzado, pois pato de rabo alzado para o galego. O que pasa que era moi longo, como hai bastantes especies, varias especies, pois decidiuse, formulouse para os nomes específicos rabo alzado. Rabo alzado de cabeza branca e rabo alzado americano para as dúas especies da Península Ibérica. Esta foi unha... Ás veces mesmo aparece que en galego se lle chame colimbo, pero este é outra dos nomes que non, que temos un nome vernáculo que é movella e tal. Aquí aparece unha imaxe, rabo alzado de cabeza branca, definitivamente, nos seminarios de ornitonimia, rexeitouse o nome Malvasía, que é característica exclusivamente castelá. Tomamos o pato de rabo alzado, formulámoslo como rabo alzado porque para a chea de especies que hai bastantes, ou varias, polo menos, pois era moi longo. Un pato de rabo alzado de cabeza branca, pois non. Rabo alzado de cabeza branca. Algún cousiña máis que se acordou ou que se resolveu nos seminarios de ornitonimia da Real Academia. Por exemplo, tradicionalmente na lingua popular, guxato e miñato son nomes sinónimos. É dicir, que a xente nas diferentes zonas, pois, as especies do xénero búteo e do xénero milgus chámalles pois o buxato, o miñato e outros, miñoto, en fin, outras. Pero buxato e miñato son os máis usados para estas especies indistintamente. Entón, nos seminarios fixemos unha reflexión, unha análise, unha discusión, porque isto leva bastante tempo de porse de acordo. Finalmente optouse por decidir que do mesmo modo que teñen outros idiomas que teñen un nome para as especies do xénero búteo e un nome para as especies do xénero milgus diferéncianas, que en galego podíamos facer igual, e que reservásemos o nome buxato para as especies do xénero búteo e o nome miñato para as especies do xénero milgus. Entón, agora
temos en galego un termo para designar estas especies, igual que todas as linguas que están desenvolvidas terminolóxicamente con estas novas acepcións. Houve un pouco de discusión, pero entón como facemos? Non pasa nada, poden ter dúas acepcións no seu significado. Nunha primeira significación, buxato pode ser sinónimo de miñato, e nunha segunda acepción, non para a lingua común, para a ornitoloxía especializada, buxato xa é calquera das especies de rapina diurna de tamaño mediano, rabo arredondado, xénero búteo. Por exemplo, buxato común, buxato mouro, buxato calzado. O mesmo con miñato. Para ali aparecen aquí as fotos, ímolas ver. O miñato, pois para a lingua común, pois na lingua popular é un sinónimo de buxato. Noutra acepción, que podemos tamén achegar ao dicionario do galego, pois para a ornitoloxía especializada, indicando esta acepción nesta área temática, ou nesta área de especialización, miñato é calquera das aves da rapina diurna de tamaño mediano e rabo forcado do xénero Milbus, como o miñato real, o miñato negro, o miñato de bico amarelo, este que é unha especie exótica. Aquí temos estas especies, e esta é unha das novidades tamén máis destacadas destes seminarios do ornitonimia que organizou a Real Academia. Buxato, agora para as especies do xénero búteo, miñato para as especies do xénero Milbus, no ámbito especializado. Máis novidades dos seminarios de ornitonimia da Real Academia. Definitivamente, escolleuse esta outra diferenciación tamén para o ámbito da ornitoloxía especializada. Pato e parrulo. Pato e parrulo, que son sinónimos na lingua popular, poden designar especies domésticas, poden designar especies salvaxes, especies bravas. Na ornitoloxía galega especializada xa houbera propostas, tiña habido propostas de pato e parrulo para diferentes especies, pato para as especies nadadoras de superficie, parrulo para as especies mergulladoras, e definitivamente as persoas que estábamos nesa comisión, que estábamos nos seminarios, acordamos que era unha boa solución, tamén foi aceptada pola Real Academia, que no ámbito especializado pudésemos facer esta diferenza, porque na maioría das linguas tamén existen nomes diferentes para as especies anatidias nadadoras e anatidias mergulladoras. Por exemplo, aquí explica o mesmo, é dicir, pato, para a lingua común, agora imos ver estas, sería calquera ave nadadora, sinónimo de parrulo, pero nunha segunda acepción, na ornitoloxía especializada pato, xa serían as especies de superficie, que mergullan nada máis que a cabeza do pescozo para buscar o alimento. Entre as que se incluen, pois iso, estas especies, por exemplo, pato rabilongo, pato cinsento, pato mandarín, pato mulo. Parrulo é sinónimo de pato na lingua popular. Na lingua especializada, na ornitoloxía especializada, parrulo xa serían especies mergulladoras, sobre todo as do xénero Aitia, tamén as de xénero neta e bucéfala. Parrulo cristado, Aitia fulígula. Parrulo rubio, neta rufina. Parrulo de ollos dourados, bucéfala clara. Estes foron nomes tamén aprobados nestes seminarios, nestes anos. Aquí aparecen dúas especies, unha de pato, unha de parrulo, que na ornitoloxía xa definitivamente, pato, ademais como con cinsento, con este nome, e parrulo rubio, que é unha especie mergulladora. Algúnha novidade máis dos seminarios de ornitonimia da Real Academia? Que vos digo que están completamente incorporados na nova edición, na quinta edición dos nomes galegos das aves que fai a chave. Pero que estas decisións, estes acordos, estas resolucións xorden destes seminarios de ornitonimia organizados pola Real Academia. Outra novidade, ou polo menos outra resolución, outra cuestión resolta, foi definitivamente abandonar o nome Garzota. Porque é un nome que falamos, pois, os compañeiros, algúns dicían, pero que isto crea moita confusión, se falas de garzota intuitivamente, parece que esteas a falar de especies máis grandes de tamaño. Claro, era un nome reservado para as especies do xénero Egretta,
máis pequeniñas, un chisco máis pequenas, claramente máis pequenas que as do xénero, por exemplo, ardea. Acordouse definitivamente usarmos garza. Garza para o xénero egreta e para os outros xéneros e outros xéneros, sobre todo ardea. Por exemplo, garza branca grande para ardea alba, é o que aparece aquí, garza branca pequena para egreta garceta. Ainda que sexan un chisco longos, garza, non serán ardea, egreta e outros tamén serán garzas. Garza real, garza vermella, en fin, garza dos arrecifes para egreta, é dicir, tanto o xénero ardea como o xénero egreta son garzas, non son garzas e garzotas. Esquecemos, abandonamos definitivamente, que levou moito tempo e discusións, decidiuse que sería así. Por tanto, as especies agora son, polo menos na proposta de unificación da Real Academia, que asumimos tamén desde a chave completamente, pois para as especies do xénero ardea, para as especies do xénero egreta, garza. Alguna cousiña máis interesante para as persoas que lles amantes da ornitoloxía. Novidades que veñen tamén dos seminarios de ornitanimia organizados pola Real Academia. Por exemplo, nestes seminarios resolvéronse algúns casos particulares. Por exemplo, os paxaros do xénero cercotricas, que, como lles chamamos? Había propostas co nome rouxinol, en fin, decidiuse que mellor un nome, que escollemos que foi rabiteso, que estea relacionado co rabo, que é o que fan en todos os idiomas, foi o que se escolleu para o galego. Quedou o nome máis específico, rabiteso rubio, para o cercotricas galactotes. máis que outros nomes que non son tan claros, tan transparentes ou tan exclusivos para este xénero. E este queda como que se ve moi claro que é un nome para estas especies, polo rabo que teñen. Outra das novidades dos seminarios foi a escolla do virapescozo, definitivamente. Mais que é un nome para as especies, os paxaros do xénero Jinx, seguramente a maioría das persoas que están a seguir ao faladoiro saben que estas especies que son da familia dos petos e dos picapaus poden virar o pescozo cando se senten ameazados, parecen así como se fosen como unha cobra, se veñan unha cobra. Noutras linguas chámanse parecido, pero parecemos que neste caso, por exemplo, o portugués era torcicolo, que era moi parecido ao italiano e tal, parecemos que era moito máis o nome galego, neste caso non coincidiría e escollemos que sería este. En relación cos nomes que ten en todas as linguas, pero mellor este. Escolleronse, hai dúas especies no planeta, nada máis, entón xa se decidiu para as dúas especies, o virapescozo europeo, esta especie, Jinx turquila, e virapescozo africano, Jinx ruficoris. Outra das novidades, definitivamente, escolleuse tamén para o galego o nome Abelda. Abelda para o pato mariño Clangula iemalis. En fin, é un nordismo, ven de linguas nórdicas, existe procedente do islandés, tamén no dinamarqués, no noruegués, pasou o francés, en fin, arelde, abelde, pasou o español, tamén abelda, pato abelda. En galego decidimos Abelda. Abelda sen máis, porque é o único do xénero Clangula, porque é un nome que non pode ser confundido con outro, non precisa especificadores. Digamos que de maneira exclusiva, sen necesidade de especificadores, é unha especie diferente das outras, é un pato mariño claramente diferenciado dos outros morfolóxicamente, é o único deste xénero, en fin, Abelda, para esta especie quedou así. En principio, cuestionámonos se sería de xénero gramatical masculino ou feminino. Penso que optouse definitivamente polo xénero gramatical feminino, a Abelda. Outra novidade, por exemplo, é a incorporación do vara, definitivamente, que xa houbera tamén, xa tiña habido, houbo propostas
En fin, ou para as especies do xénero Chlamydiotis. É un nome árabe, despois pasou ao francés, do francés pasou ao español, ao catalán, ao inglés, e neste caso tamén existe unha proposta que son igual que o galego, que a galega neste caso, o vara moura, unha proposta lusófona, o vara moura para Chlamydiotis undulata, o vara oriental para Chlamydiotis mcqueeney. E foron as que se escolleron para o galego. A máis quedaba armonizada coa lusofonía, o vara para estas dúas especies. Pouco máis, repasamos un pouco. Outra novidade interesante é a de pendureiro, para as especies do xénero Remiz, que tamén había diferentes propostas con ferreiriño, que se calcando un pouco o castelán pájaro muscón, pero non acababan de ter o xeito propio para o galego, decidiuse que, mira, que como o nome científico é pendulinos, que fai referencia a que tecen e penduran o niño, e noutras linguas tamén, en italiano pendolino, teixidó, en catalán, en inglés pendulin tit, pois pendureiro para o galego. Decidiuse que tiña que haber esta escolla que era armónica con o resto de linguas, pero que non acababa de ser un nome vernáculo, pero que tiña que facerse así, como se fai en todos os idiomas. Hai xente que di, isto non sei se se pode facer. Claro que se pode facer. A neoloxía, na terminoloxía, o que pasa é que terá que facer con xeito, terá que facer ben feita, pero claro que se pode facer, non é? Tamén, outra novidade, paxaros do xénero Leotrix, que escolleuse igual que outras linguas o nome do xénero científico, Leotrix, e quedou para dúas especies que hai, é o Leotrix de bico vermello para Leotrix lutea e Leotrix de bico amarelo para Leotrix argentauris. Hai propostas que echaban rouxinol, sí, pero que como non son tampouco rouxinóis propiamente, pois e outros idiomas chamanlle Leiotrix, e tamén o nome científico é Leiotrix, pois en galego tamén. Última destas novidades que quería eu tamén comentar é o dos como andamos de tempo, ben, é o dos paxaros do xénero Cetia, da familia Cetidae. Tamén había propostas con rouxinol e tal, pero que como tampouco son propiamente rouxinol, de feito rouxinol é de outra familia, Muscicapidae, estes son da súa propia familia, Cetidae, pois tamén noutros idiomas escolleron o nome científico xénero Cetia, definitivamente para Cetia ceti, que é unha especie común na nosa terra, pois Cetia das ribeiras especificamente, Cetia para outras especies da familia, que tamén usan noutras linguas. Estas son así novidades interesantes. Eu vou falar un poquinho da quinta edición que xa incorpora todas estas novidades, acaba de sair, acabámosla de anunciar, na chave. Entón, falamos un pouquiño da quinta edición da chave, que contén o documento da chave. Agora estamos coa quinta edición dos nomes galegos das aves. Houve varias edicións previas, desde o ano 2015, 16, 18, 19. Esta quinta xa o explica que actualízase, sobre todo, con novos nomes, froito destes seminarios de ornitonimia, das que xa falamos. Entón, en total, isto é moi importante, perdón. Silverio, simplesmente de comentarche, digo, para non estender moito máis a palestra, a ver se podemos concretar nos próximos 5 10 minutos esta parte, e ao final o colofón que che vou preguntar do futuro sobre a chave tamén resolvelo noutro tamén 5 minutos. Mira, pechei sen querer as que tiña abertas. Non podo agora, é moi complicado volver outra vez. Pero mira, o que podemos facer é o seguinte, a ver, este recurso, digamos, esta quinta edición dos nomes de aves da chave. Non, está aí, vale. Perdón. A ver, quería eu isto simplemente comentar os datos máis importantes.
que ok. agrega nomes galegos para 8.729 especies do planeta, 8.601 especies extantes e 128 especies extintas, e tamén para 304 subespecies. Entón, é un documento de 650 páxinas, en fin. Imos dar unha pequena ollada ao índice, esta presentación que hai no índice, aquí aparece pois, a páxina onde se encontra esta orde, familia, tal, cada familia, pois, as especies que hai. Pois hai 2 especies de avestruces. Nesa páxina aparecen os nomes específicos que se propoñen para esas 2 especies de avestruces. Neñús, iñambús, casuarios, emús, está un pouco organizado así. Xa outra dimensión, e sobre todo, quizá o máis característico sería que para as especies exóticas, o recurso, neste caso fundamental, é a lusofonía. É dicir, sí que hai un traballo para as especies do país que leva moito máis tempo, porque hai que tomar moitas decisións, porque hai moitos máis nomes, máis posibilidades, pero neste caso, a escolla se funciona a lusofonía, é a lusofonía. Nos exóticos. En fin, vedes un pouco como está presentada, non? É dicir, que pódense nomear prácticamente case todas as especies do mundo con este recurso en galego das aves, con este recurso lingüístico. Por exemplo, este é o índice. E despois, por exemplo, o contido, xa o corpo do documento é unha cousa así. Non? Aparecen aí a familia, e aquí aparece sempre o nome científico, o nome galego, o nome inglés. Nome científico, nome galego, nome inglés. Cando é unha especie galega, as especies galegas aparecen destacadas en azul. E aparece, se é unha especie moi rara, un comentario. Extremamente raro, excepcional, corredor sahariano, non? E aparecen, que aparece desta familia, corredores e perdiz mariña. E corredor, por exemplo, neste caso, son nomes que acordáronse así nos seminarios de ornitonimia da Real Academia. E este, por exemplo, perdiz mariña mediterránea. Corredor sahariano. Imos ver algunha outra especie para que se vexa un pouco os picafollas, por exemplo, que se aparece así a páxina, as páxinas en pequeniño vense así, e se aumentas, pois, este é o corpo do documento. Todo o documento é así, digamos que é moi... Se non che gusta o tema, non che tal, é moi pesado, porque, claro, son nomes, pero é así. É un recurso, porque se alguén, pois, hai unha proposta xa de como se podería chamar esa especie. A parte que hai moitos xa, os do país están nomeados xa e unificados, segurísimo. E nada, pois aparecen nomes para todas estas especies. En total, pois iso, máis de 8.000 especies do planeta. Quedamos aí. Que? Preguntas? Como facemos? Teño, a ver, é unha cousa, así como colofón, no mundo son 11.000 especies, témolo, o sea, 11.000. a chave teno para tocar cos dedos, os 11.000. Teremos un día esas 11.000 especies galegas nomeadas. Estou pensando tamén no problema que hai cos diferentes listas, porque no mesmo a lista que utiliza o Handbook of the Birds of the World, coa Howard, coa Gill, etcétera, etcétera. O sea, digamos que varios criterios para a Clements, por exemplo, para decir que unha especie é válida e outra non. E para iso eu teño que felicitar a Josep Del Hoyo, sin dúbida, e a Lynx Edicións de como resolveron isto en All the Birds of the World. É unha obra absolutamente magnífica, desde logo unha inversión para comprar ese tomo máis que axeitada, merece a inversión dos, creo que anda polos cerca dos 80 euros, pois recolle todas as especies do mundo e aparte que as marca como válidas no momento que estea con unha lista. Entón, ao final, eso dá moitísimo xogo como documento de referencia para eventuais traballos de nomenclatura. Entón, aí, digamos que collendo All the Birds of the World, con que estea recoñecida, por exemplo, pola Clements como especie, xa merecería de seu un nome. Entón, pois, claro, a pregunta é, velo factible e, se é así, en que período? A primeira pregunta.
Sí, vexo que é un obxectivo, hai que ir por iso, hai que ir por iso. Iso hai que facelo. Antes parecía máis difícil, agora parece máis fácil, polo menos, porque xa unha é fundamental o traballo dos seminarios de ornitonimia, porque senón era moi complicado. Entón, esas especies son as que dan máis traballo. As exóticas normalmente non dan tanto traballo, porque ten o recurso da lusofonía e porque tes dúas opcións, máximo tres, punto. Porque é ou a lusofonía ou o que usan outros idiomas do mundo ou que non coincida coa lusofonía ou o nome científico. Entón, é relativamente fácil. Relativamente, porque é moito traballo. É dicir, isto pode parecer, mira, os nomes, tal. Detrás de cada un deses nomes hai unha análise e unha reflexión, unha procura, escoller un único nome dá moito traballo. Entón, aproximadamente uns 3.000 nomes ou 2.500 que poidan faltar, pois dá moito traballo. Ainda así, hai que ir, iso é un obxectivo, hai que ir por iso, porque iso xa me o dixeche, noutro momento, estou de acordo contigo, hai que ir por iso, e despois, outra xente que tamén fai un pouco de seguimento do traballo da chave e tal, que son os do grupo este dos Países Baixos de Avioneri, pois tamén, é dicir, entramos en contacto e tal, foron incorporando os nomes da chave, e dixeron, é que isto da chave está moi ben, non sei, total, que o caso que entre os comentarios diversos e achegas diversas, unha das cousas que dixeron, pero como é que non facedes todos os nomes das especies do mundo? Hai moi bo traballo feito, isto está moi adiantado, chamáballes moito a atención que en galego houvese estivese tan desenvolvida a terminoloxía na ornitoloxía, que parece increíble. Isto, en fin, é como no italiano non penses que no propio portugués antes, agora xa teñen os nomes para todas as especies do mundo. Ademais, eles tamén se daban de conta perfectamente de que hai moita similitude entre o galego e o portugués. Ademais, é que vemos que é bastante parecido e tendes un decíano eles, eles víano. Entón, non vos sería moi difícil e tal. Eu dicías, mira, contabais. Agora estamos precisamente nunha etapa de unificación dos nomes que teñen que, ademais, que ser usados para precisamente as especies do mundo, porque con moitos dos nomes das especies que se ven en España, pois deses xéneros, desas familias, é o mesmo nome que despois será para outras especies exóticas, pero faltaba a unificación ainda. Agora é máis fácil. Entón, hai que ir aí. A resposta é, claro, hai que ir aí. Será unha xoia para o galego e hai que ir a buscar ese obxectivo. Entón, tempo, non me digas, non xo sei dicir. Pode tardar 2 anos, 3, non mo digas. Hai máis cousas. É un investimento de tempo moi grande e despois de cartos, porque despois outra das cousas que tiñamos na cabeza, que isto hai que dar voltas e hai que pensarlo ben, pois era que se podía facer unha publicación en papel, ilustrada, porque esta publicación é para xente moi especializada, non é nada divulgativa. A quen interesa o tema moito, pois ben, pero se non che interesa o tema, pois unha listaxe tan longa, a mí non, por curiosidade, pero que non. Pero ten que estar, e se está ilustrado, entón é moito máis divulgativo, no caso do galego, pois é moi necesario que sexa. Entón, iso está no horizonte. En fin, non che podo decir máis, pero que sí, hai que ir aí. Pois eu, por lo menos, por a miña parte, tes o meu apoio, creo que tamén por parte do Grupo Naturalista Hábitat, se precisas algo de nós, e xa para esas revisións diagonais que soio facer, conta connosco. Entón, pois nada, se che parece, damos xa por concluído o que sería a palestra e empezamos Salvo que teñas así algún epílogo que facer, algunha adenda? Non, xa está. Pecho a web. Ben. Non sei se me estades vendo normal ou eu non me vexo. Sí, estamos te vendo a cara, a faciana,
Entón, pois nada, damos quenda de preguntas online, que penso que temos unha pregunta online, se non me equivoco, Manu. Di que de agora nada. Pois equivocábame. Vale, teño unha pregunta, Silverio, para ti. Interésame o traballo que fixeste sobre flora, vale? Sobre flora hai traballos a nivel galego de flora o sea, de nomes vernáculos de plantas e demais. Tamén un traballo ímprobo, porque son varios miles de especies, soamente de plantas vasculares a nivel galego. As identificacións, sabedes, son moi delicadas, as asignacións específicas tamén son delicadas. Non consideras que igual a mellor meternos na lameira da flora igual é o máis difícil de todo o traballo da chave? Que opinas? Bastante difícil, sobre todo porque pasa en galego e pasa en todos os idiomas, que hai especies que non hai nome e hai especies que hai moitísimos nomes. Moitísimos nomes. Digitalis purpurea, por exemplo. Precisamente esa especie é a especie galega que eu saiba que ten máis nomes vernáculos. Entón, tens que facer unha escolla. Pero pasa igual en todos os idiomas, pasa igual. Pero despois a asignación correcta do nome vernáculo á especie, porque hai moitas fontes, nunhas é dunha maneira, outras é de outra maneira, tamén hai variacións dependendo da zona. É complicado, é complicado. Eu penso que os que deron máis traballo, a propósito, o das plantas está pendente, non apareceu ainda aí pendente de revisión, pero está pendente de revisión porque hai máis nomes, sobre todo especies exóticas, que tamén, vía lusofonía ou vía que en todos os idiomas se chamase igual, pois deberían ser incorporados eses nomes. Pero sí, é un dos que máis traballo deu e outro dos que deu moito traballo tamén, porque había que asegurarse de que a asignación galega dos vernáculos era correcta. Foi o dos insectos. Hai moitísimos nomes dos insectos e claro, dá moito traballo. Sobre todo neste caso, o das bolboretas tamén foi, pero non, o das plantas e os insectos foi, para min son os que deron. E as plantas, xa che digo, está pendente de revisión. O traballo das plantas é unha conversa que temos de vez en cando varias persoas, non somente eu, senón varias persoas tamén naturalistas da órbita naturalista cos botánicos. Estou pensando en Roy Carballal, por exemplo, Miguel Serrano. Moitas veces de preguntarlle, mira, como vai o tema nomenclatural? Como se chama esta orquídea realmente? Como se chama esta outra especie en galego? Dotar dun corpus de nomes vernáculos, dunha lista de nomes oficiais académicos para a flora, axudaría moito a temas tamén de divulgación e de conservación, obviamente, porque desde logo, para falarlle, por exemplo, a xente do Courel das xoias botánicas que ten ali, ou sen ir máis lonxe, a xente da Serra do Careón, dos concellos que están afectados por este monstro que queren poñer sí ou sí, que o de Altri, para falarlle das xoias botánicas. Claro, hai que recorrer, evidentemente, a nomes populares que se xan pronunciables, palatabilizables polo común dos habitantes do rural, e do non rural, e os urbanitas tamén, e que poidan, digamos, facilitar, insisto, volvo a recalcar esta labor de divulgación, pero que claro, que detrás debe haber unha recolleita, o que ti apuntabas antes, unha recolleita de todo o que hai publicado, de todo o corpus vernáculo para poder dar no cravo, para atinar coa proposta correcta. Isto fixose ben coas aves, pero a base de moitos anos. Eu extrapolo que para plantas deberá levar pois outro tanto tamén, para lograrmos unha lista de referencia de nomes galegos da flora, polo menos da flora vascular a nivel do país. Eu penso que está bastante ben o documento que hai. Está moi traballado. Levou anos escribilo. Non che digo a procura da información previa. Anos escribilo. 2 anos escribilo o texto dese documento. Escribilo.
está, eu teño unha opinión bastante boa dese. Sobre todo, claro, pode haber máis nomes vernáculos, están moi buscados os que aparecen aí, buscouse por todas as fontes que se poideron atopar. Para min o que máis lle falta é máis especies que non aparecen aí. E revisar, tal vez, novidades que poida haber de máis nomes vernáculos, pois revisar que o nome sexa realmente o xeitoso adecuado, pero está bastante traballado ese documento. Pero eu ainda así, sí, unha revisión posta ao día e posta a punto, perfecto. Pois eu tamén fago aquí un chamamento a todos os que nos están escoitando, se hai algún botánico un botánico na sala que queira botar unha man para facer estas lecturas diagonais e a facer algún apuntamento que poda resultarlle útil a Silverio, eu animo a que o faga, porque aparte que este home que nos está dando esta explicación, pois ten moi bo carácter, acepta de bo grado todas as achegas, e traballar con el, aparte non é por facer a pelota, pero unha delicia, porque realmente aí flúe todo moi ben, e ao final consegues resultados. E xa se ve que a chave con todo este traballo absolutamente titánico, hai recursos léxicos aí para toda unha vida, que increíble, que empezas a rascar en cada un das propostas, todas elas teñen a súa justificación, o seu traballo detrás, todas teñen a súa historia, é algo realmente oceánico, por decirlo dunha maneira. Mira, para calquera persoa que queira contactar coa chave, xa sabedes que hai a través do web é a mellor maneira. Que hai ali un espazo que contacte conosco e pode enviar unha mensaxe. E despois nós, como xa estamos en contacto, e das posibilidades que poida haber ademais co grupo Hábitat, pois perfecto, xa imos falando. A chave sempre foi un proxecto así, en fin, moi aberto a moitas propostas de colaboración e facer cousas, e totalmente. Se liga ben, pois adiante. Moi ben. Pois, non sei se temos agora sí unha pregunta online que nos poda chegar, Manu. Mira, unha pregunta de Elia Pérez. Boas tardes, moitas grazas por achar e polo vosso traballo. Tedes pensado facer o mesmo traballo con outros grupos, por exemplo, coas árbores do mundo ou lepidópteros? Claro, porque hai nomes, efectivamente, ten razón Elia, de lepidópteros, nomes galegos de lepidópteros, pero que non abranguen todas as especies do mundo, digo, que están cobertas especies galegas, hai moitas propostas de especies exóticas, digamos que co mesmo espírito de chegar, de completitude das aves, pois chegar a mellor os lepidópteros ou as árbores do mundo. Ti que opinas? Todas as do mundo, para todas as especies, non. Ampliación, que haxa moitas máis especies, sí. É dicir, sí. Porque o traballo é inxente. É dicir, non hai ningunha lingua que as teña. Non creo nin o inglés. Para moitos grupos faunísticos e botánicos non as ten. Nin o inglés, que é a máis desenvolvida terminolóxicamente nestes campos. Nin o inglés. É dicir, porque o número de especies é inxente. No caso da ornitoloxía, pois sí, o inglés, alemán, francés, español foron as primeiras linguas que desenvolveron os nomes para todas as especies do mundo, porque había unhas publicacións que requirían eses nomes, e despois foronse sumando outros idiomas. Esperemos que o galego sexa. Todas as especies botánicas e faunísticas do mundo, non. Aumentar o nome das especies exóticas? Seguro que sí. De feito, en cada nova edición, por exemplo, como te comentaba antes das plantas, pois haberá novos nomes entre todos os grupos, pero todas as do mundo, para todos os grupos, non. Eu creo que tamén hai unha cousa que claro, aquí hai un traballo científico que sería o da catalogación das especies dun determinado grupo que hai nun determinado territorio, esas listas padrón que tanto se fala, por exemplo, de aves ou de anfibios e réptiles, de calquer exemplo, hai multitude deles. Unha vez que tes esa lista padrón con todas as especies registradas, asignarlles un nome
digamos, galego, sería máis fácil, porque, claro, un número máis limitado de especies. Igual a mellor xa pode ser unha boa estrategia, porque se logramos, en vez de ampliar o foco para todo o mundo, intentar blindar as listas padróns de cada un dos grupos que pode haber por Galiza, sería unha moi boa estrategia. Que acontece? Que non hai listas padrón para todos os grupos. O sea, por exemplo, ahora mesmo, queres saber que especies de dípteros hai a nivel galego, bueno, tens que facer casi un traballo académico aí del copón. Home, hai grupos afortunados que chamo eu, de libeliñas sabese o que hai, de anfibios e réptiles sabese o que hai, pero xa che digo, incluso de flora vascular, que me corrixan os botánicos, pero non, así, en mente, creo que non hai nada super actualizado que teña a lista completa de todas as novidades de flora a nivel galego. Non sei se estás de acordo ti con esta visión que teño eu, de intentar primeiro blindar o noso e despois ampliar o foco. Ou podes ir facendo un pouco as túas cousas ao mesmo tempo, un pouco. Pero sí, claro, é unha ferramenta moi boa. Se xa se teñen todas as especies, se non se teñen, podes ir facendo igualmente. Pero sí, xa se teñen esas listas padrón, moito mellor. Pero se non hai, pois, o que haxa. Que aquí ir da man os zoólogos, os faunísticos, os taxónomos cos lingüistas para traballar os dous coordinadamente. Ora non sei se temos así unha pregunta que xa non sei sería a última, xa por tamén polo horario, que me corrixa a Manu. Pode ser unha última pregunta? Bueno, de conta do grupo, se está en mente oficializar pola Real Academia Galega algún outro grupo en breve, o sea, de facer outra comisión de nomes coa Real Academia Galega, como se fixo coas aves. Eu non teño noticia. O que sí que está pendente, no caso da Real Academia, e no caso das aves, facer unha presentación e tamén divulgación. De feito, xa as persoas que participamos, ti sábelo moi ben, Damián, xa lle pedimos, por favor, urxencia, porque por diversos motivos. Porque había xente que pedía para publicacións en liña, para publicacións en papel, en fin, que necesitábamos xa. Entón, en fin, a Academia autorizounos, dixo non pasa nada, se ides divulgando, dando difusión aos nomes que xa temos aprobados, pero quedou un pouco así con atraso para facer rápido, urxente, o máis antes posible, unha boa presentación e unha difusión dos resultados. Está pendente, pois esperemos que están preparando. Iso que sí que está seguro pendente. Outro tipo así de comisións, non sei. Nós falamos así disto, moito traballo. As persoas que participamos foron anos da nosa vida que está aí pendente do correo electrónico e de contestar, en fin, que de agora responde, escribe unha mensaxe onde dá a túa opinión, e agora a outra persoa contesta con outra opinión, e tú tamén, porque hai moito traballo a través do correo electrónico que fixemos. É dicir, a vontade de todas as persoas que participaron, eu doi os parabéns, inda que sexa un grupo no que eu tamén participei, e participou como a Chave. Eu tamén. Pois, non, que aí hai xente, claro, tens que encontrar ese equipo e que xa teña resistencia para estar aí participando, achegando a súa opinión, a información. Non é fácil, pero é posible, por que non? Pero iso xa é decisión da Real Academia e de grupos que queiran formar iso. Non sei. En principio, penso que non hai un proxecto dese tipo, por menos eu non teño ninguna información. O que sí que está seguro é que está pendente da Real Academia que haxa no tema das aves a presentación e a difusión. Moi ben. Pois agardamos entón ese movimento por parte da Real Academia Galega, do Instituto da Lingua Galega, para facer esa publicación, ou esa presentación, máis ben, oficial desta lista unitaria de nomes de aves en galego para as aves de España. Nada máis, Silverio, eu non sei se tes así un colofón, que decir, unha frase así final da tua intervención. Non, penso que xa son case as 10.
Vamos a Sí, sí, ir. faltan 2 minutos para... A ver si terminamos antes das 10. Xa está. Grazas a vos polo convite. Nada, en nome de Hábitat, de verdade, de corazón, grazas por presentarnos con tanta claridade o estado do teu traballo e parabéns, por suposto, polo gran volumen de información que estás poñendo a disposición do público e tan ben que estás facendo a lingua galega. Parabéns, Silverio, moitísimas grazas. Tamén grazas a todos os espectadores e espectadoras que nos seguiron a través das redes sociais. Quedamos emplazados para outro Falando de Natureza. Andad atentos ás redes sociais do Grupo Naturalista Hábitat, a web do Grupo Naturalista Hábitat e vémonos noutra. Saúde e natureza. Ata logo. Ata logo. Grazas.